A Comisión de Festas do San Ramón de Bealo retomou a organización dos festexos con moitas ganas, tantas que neste ano comporánse de 6 xornadas de festa que darán comezo o próximo martes. O día grande será o mércores 31, coa tradicional romaría na Carballeira de San Ramón. O día da romería vai haber a procesión, as misas empezan ás 9 e cada hora vai haber unha misa e depois ás 12:30 empeza unha misa fora da pública, van logo no recinto de fora, nun palco dunha orquesta. Os festexos continuarán nas vindeiras xornadas con verbenas a cargo de orquestras como Marbella ou Tentaciones e grupos tradicionais, entre eles Xilbarbeira e a Beloura. Chegará a súa fin o domingo día 4 cun xantar popular no San Ramón Pequeno. O día grande, como todos sabemos, é o día 31, pero a festa xa empeza o día 30 hasta o día 3 e despois o día 4 é o que hai é comida, un xantar popular para toda a xente que queiran. A organización da romería, bueno, pois como ben dixo José, teñen 2 orquestas cada día, o sea que a festa está asegurada, e despois tamén, pois, como non pode ser de outra maneira, apostamos polo tradicional, que o día 31 pola tarde, a partir das 7 da tarde, Xilbarbeira e a Beloura actuarán ali na plaza en San Ramón, acompañados dos gaiteiros dos pequenos do Barbanza. Dende o Concello agradeceron o inestimable labor da Comisión de Festas que traballou arreo para sacar adiante os festexos. Pediron, ademais, colaboración veciñal para actuar con sensatez durante a romaría, evitando a acampada libre xa que está prohibida e coidando especialmente a contorna nun contexto de seca e especial risco de incendios forestais.